Hicimos esta receta porque nos gusta moito salmón. Además porque é moi fácil de facer. Para facer a brocheta necesitamos salmón, berenxena, cabaciña, cenoria, tomates cherry, cogomelo. Primeiro lavamos as hortalizas e logo cortámolas en tacos. Tamén hai que cortar o salmón en dados. Pero para todo iso necesitamos axuda de un adulto. ¡Adulta! Se che gustas hortalizas moi feitas, metelas un pouco no microondas. Ahora, montamos as brochetas. Porque o pescado leva moitos nutrientes. E as hortalizas moitas vitaminas. Boa proveito! Boa proveito.